Gracias, presidente. Haberá medicamentos para todos, isto non é Venezuela. Finais de febreiro de 2015. E o que así falaba non ven hoxe a dar a cara. Temos a súa cadeira vacía. O que así falaba hoxe candidato do Partido Popular desprezaba o sufrimento de meses e meses de loita. Só uns días antes, como se acaba de dicir, eran expulsados e expulsadas de esa mesma tribuna onde hoxe están os cargos do Partido Popular e, por certo, tamén membros da plataforma, aos que lle damos a benvida, os expulsaban por berrar, por defender as súas vidas, as das súas familias. Cando o Partido Popular premía o botón da morte, cando votaba en contra de facilitar os novos tratamentos para a hepatite C. Ese mesmo mes, pola presión, o presidente, o seu candidato Feijóo ausente, mudaba de opinión. Detrás, sufrimento, meses de loita e incluso mortes. Unhas mortes que vostede, señor Almuíña, puxo en cuestión, dicindo que non se sabía se terían producido igual, aínda que hoxe superou a súa demagoxia falando de manipular mortos. Resulta despreciable escoitar esas palabras dun conselleiro. Quen así falaba, non só vostede, obvia ou obviaba que aventurarse esa valoración é imprudente, senón que manifesta a mesma falla de empatía da que gozaba e goza o señor Feijóo e da que gozaba a señora Mosquera, que se sentaba anteriormente na súa cadeira. Da que gozan os señores imputados e imputadas, o señor Rubial, a señora González Criado. Daquela, a señora Mosquera ría, como facía sempre que falábamos dun escándalo na súa consellería, que, por certo, foron bastante habituais nesta legislatura. Pero non riu tanto en outubro de 2015, cando foi cesada un mes despois da macromanifestación polas rúas de Vigo. Esa, que tamén foi desprezada polo señor candidato hoxe ausente. Vostede, señora Almuíña, é herdeiro desa política, dixenllo na súa primeira comparecencia. Facía frío, fai frío na consellería, non sei se se lembra. Pero non pensaba eu daquela que vostede fose tan temerario, que fose tan lonxe, tanto como para asumir a defensa dunha xestión que deu precisamente con esa conselleira na rúa. Hoxe vostede é o máximo defensor das actuacións que precisamente denunciamos xa no seu momento retrasaban a asignación dos tratamentos da hepatite C. Hoxe está vostede, como estaba a señora Mosquera, dando a cara a vostede pola en troques de quen ten que dar a cara, do habitante de Montepío, do señor candidato Feijóo, dese que hoxe non está aquí. Cobardía. Vostede é tan responsable xa como era a conselleira e como é o señor Feijóo do que aconteceu por defendelo, por justificalo e por amparar esa desvergoña. Hoxe viu aquí outra vez a exercer absolutamente do mesmo. E con todo, o máximo responsable segue sen comparecer. A sesión da expulsión foi, ademais, eu creo que na miña corta experiencia parlamentaria, da peor, da máis dura que vivín aquí. Persoas que eran expulsadas cando acababa de falecer unha paciente que non chegou a ese tratamento de hepatite C, familias que se ían chorando polos corredores do Parlamento. Foi un auténtico drama. Quizás vostede pois non se enterou ou non o viviu e non sei que lles pasou ou que sentiron, si é que sinten algo as persoas que premen o botón en contra de dar os tratamentos. Pero antes, días de rúas e días de loitas, para conquistar primeiro que se acadase o criterio o alcance dos criterios terapéuticos, que, por certo, os de entrada foron bastante escasos. Vostedes somente trataban ou aceptaban tratar aos F4 con cirrose clínica extrahepática e os F3 transplantados. De entrada foron as primeiras persoas, é dicir, aqueles que estaban xa nunha situación sanitaria bastante mala. O criterio era económico, sempre foi criterio económico, porque vostedes votaron aquí e no Congreso en contra de facilitar os tratamentos. Poideron ter votado a favor de producir o xenérico. Trouxemos aquí iniciativa, se levou ao Congreso a posibilidade de expedir unha licencia obrigatoria. Nin siquiera quixeron debatilo, nin siquiera quixeron contemplar esa posibilidade. Tamén trouxemos a posibilidade de que vostedes intentasen, a través do Consello Interterritorial de Sanidade, negociar co resto de países europeos. Vostedes desprezaron absolutamente todo. O criterio é sempre foi o económico.
non aceptaron ninguna recomendación y o berro era, nese momento, de auxilio polas vidas de persoas que entendía que con esos tratamentos podían ter alguna opción de mellorar o pronóstico da súa enfermidade ou mesmo de non morrer. Tratamento para todos, dicía despois o señor Alonso, e tratou de vendernos un fantástico crédito blando. O Ministerio invita, a Consellería paga, é o que se dixo nese momento. Pero o señor Alonso non nos explicou en que iba a acontecer con todo isto. O crédito supostamente era de 10 anos, non computaba para o déficit, non tiña intereses. Preguntamos en comisión e a Consellería non nos houbo dicir as condicións deste crédito blando. Logo, pois, xa tiña algo de interese. E ao final parece que o señor Montoro, nun alarde do que se chama ter a cara do tamaño dun campo de fútbol, trasladou que incumprimento do objetivo do déficit por parte do Estado era culpa das comunidades autónomas e, si, fíxese, ainda por enriba, culpa das persoas enfermas de hepatite C porque seus tratamentos foran moi caros e dispararan o objetivo do déficit. Primeiro, en teoría o señor Alonso dixo que o crédito non computaba como déficit. En que quedamos? Segundo, ao aumento de gasto, quen acusa ou quen se queixa dese aumento de gasto é precisamente o que se negou aquí, no Congreso das Deputadas e Deputados, a aceptar ninguna proposta para que os tratamentos fosen máis baratos, incluído a posibilidade de fabricación dun xenérico. E terceiro, falamos de vidas. Eu volto a preguntarlle o mesmo que lle preguntei a señora Mosquera e o mesmo que lle preguntamos tamén o señor Feijóo. Canto vale para vostede unha vida? Canto vale? Gustaríame que o respostase. Voulle dicir, ademais, que a cifra que se deu de gasto non é certa, que falaron incluso de 75 millóns vostedes nos últimos días, despois 77. Me dá igual, non sei en que quedamos. Pero se fai vostede unha mínima división co prezo do tratamento final, eu pregúntolle cantos milleiros de persoas trataron, segundo vostedes, con esas cifras que vostedes promocionaron e que promocionou o propio señor Feijóo. Nin sequera minten ben vostedes. Probablemente o máis lastimoso de todo isto, ademais do dano real, físico, da progresión da enfermidade nas persoas, é seguramente o desprezo e as mentiras por parte de quen ten que proteger a súa saúde. Estaría ben que vostede aclarase, ademais, o que dixo a pasada semana de que o día 19 non tiñan ningún coñecemento das imputacións, cando a notificación do xulgado emitiuse o día 12 de abril. Tanto ten, porque as persoas notificadas ou imputadas siguen sen dimitir. E ademais vostede, aínda que acene e abanee a cabeza, siguen tamén sin cesalas. A señora González Criado e o señor Rubial siguen disfrutando dos seus postos de traballo. Seguen sen dimitir, por certo, este último, como xa sabe todo o mundo, xerente ademais do hospital privatizado de Vigo. Tampouco cesan, son vostedes absolutamente cómplices desta situación, a lo menos cómplices políticamente, igual de responsables como a mínimo. Pero, sobre todo, o máis responsable é precisamente o señor candidato, o que non comparece, ese que deberá aclarar por que está a amparar esta desvergoña. Por que negaron vostedes no seu momento os retrasos? Por que tivemos, señor conselleiro, que chegar a estas alturas, a esta comparecencia, a este dano? Por que houve que agardar a todo isto? Por que? Por que falan vostedes de días de retraso, cando as familias siguen insistindo que en algúns casos eran meses de retraso? ¿Por qué nunca nos aclararon en ninguna comparecencia cómo se extraviaran os expedientes? O preguntamos aquí, o denunciou a plataforma de afectados e afectadas da hepatite C. Nunca se nos puido aclarar. ¿Por qué odian tanto a xente como para tratalos como fixo o señor Feijóo? ¿Dous ou tres? ¿Por dous ou tres? ¿Qué máis dá? Como se fora totalmente despreciable, como se non foran persoas, como se non foran seres humanos, como se esas persoas non poideran ter tido unha oportunidade de terse aplicado correctamente e darse o tratamento tal e como reclamaban os seus médicos e médicas, os profesionais. E sí, eu tamén lamento os seus intereses espurios, señor Almuíña. Lamento que esta xunta teña interese en utilizar incluso a estas persoas e o seu sufrimento. Lamento de verdade
o desprezo que vostedes seguen mantendo a día de hoxe e se reiteran contra as persoas máis febles e as que non poden estar aquí dicindolle o que nos estamos a dicir a día de hoxe. Un día vostedes os expulsaron desa tribuna, probablemente moi pronto eles os expulsen a vostedes da súa. Gracias, señora Soria.